pouco onde está. Non creo que empecemos o despiste, que a pista temos que dala, Veña, quen ten a pista? Non xoguedes comigo que é moi serio isto. Quen a ten por aí? A ver, confesade. Manuel, ti tes unha cara de pillabán. Ten a Manuel? Home, claro que a ten Manuel. A ver, hai no peto, levaba no peto interior. Anda, mira o que temos por aquí. Bueno, a ver, colle o micro ti mesmo, e o que temos por aquí, eu diría que é un cofre, parece, non? Está baleiro. Algo así, está baleiro, así que o que importa é, digamos, o continente. Para que nos pode servir un cofre, Manuel? Para meter joias, para meter cousas. Cousiñas de valor, Pois hai algo de cartos din por aí, Hai claro. algo de ouro, así tamén. Ah, mira, ouro, as cousiñas boas, vale. Pois aquí temos a segunda das pistas. A primeira era ese ceo escuro, pero brilante con esa estrela. E a segunda, este cofre que temos aquí. Queremos xogar, queremos dar cartos, temos hoxe 550 euros. Estade atentos que aínda queda unha última pista por desvelar, Juan. Raquel Atanes, que hai que facer barrefit. Vente con nós, pero xa, que nos comprometemos a facer hoxe un exercicio pois, que está conquistando os gimnasios. Falamos do barrefit, con a mestura de ballet, yoga e pilates. Estamos con Miriam Amado, que é a nosa profesora e a profesora de moita xente, non? Sí, así é, teño un centro en Carballo. Hai moita xente que se anota barrefit? Sí, bastante, cada vez está máis en auge, a xente está encantada, o que comentaba antes Raquel, que a xente, pois, os famosos están facendo en grandes cidades, e a xente, pois, di, pois eu quero facer o mismo que esta chica. E a verdad que moi ben, o sea, para quen é funciona. esta disciplina? Para Pois quen é mira, axeitada? Realmente pode facela calquer persona. O que temos que facer sempre é adaptar os exercicios á persona que ven, pois, a diferentes patoloxías, pois a min doime unha rodilla, eu estou mal da cadeira, entonces o que facemos sempre é adaptar. Basicamente é un entreno con unha barra e despois o que facemos é utilizar diferentes materiais. Para que é esa pelotiña, por exemplo? Por exemplo, isto é unha pelota de medio kilo. Parece inofensiva, Sí, pero non. medio kilo. Home, se dirás a alguén na cabeza, non, Sí, pesa, inofensiva, pesa. non. Que Pesa un empezas pouquiño. facendo un par de repeticións e continúas con outro exercicio facendo máis repeticións e volves e repites e durante unha clase, pois eso, de 45 minutos, unha hora, pois ao final notase. A ver, notaselle a vea artística, Sí. Porque Raquel fixo algo de gimnasia De rítmica. gimnasia, pero moi decativa. O que pasa é que é pero certo pero que con algo todo sempre retuvo. se Sí, retén. sí. Bueno, e falamos desta disciplina que está arrasando agora mesmo nos gimnasios de todo o país, que se ve moito en redes sociais, pero falamos dunha disciplina que ten moitísimos anos de historia. Sí, moitísimos. O sea, isto vense dos anos 60, unha bailarina que se lesionou, ela creou pois, un método para poder seguir adestrando e recuperarse da súa lesión. E despois pois, empezouse a comercializar, a expandirse, sobre todo en zona de Londres, Nueva York, hasta que fui chegando ahora aquí. Mira, unha curiosidade, podese facer con tacóns? Bueno, espero que sí, porque mira que dúas. A ver, Non é o máis recomendado. Non é o máis recomendable para as costas, non? Normalmente o que facemos é traballar descalzos. Eu sempre recomendo incluso sen calcetíns e sin nada. veña, pois porque... nada, vou quitar os tacóns. Bueno, genial. Veña, porque senón non vou ser capaz. Bueno, agora xa son 10 centímetros máis baixa. Pero voume poñer de puntas. É o que vos comentaba, ao final, ese é un exercicio de levar mans a barra, levar talóns para traballar todo o que é parte de gemelos, parte posterior, de aquí podemos Juan, irnos estilo libre. a unha zancada O meu atrás. estilo de barra este. Sí, Zancada despois atrás. desde esta zancada podo combinala mirando hacia a ventá e facer unha sentadilla. Sí, tira, Unha vez que estou aquí, podo cruzar a perna izquierda atrás e levar as mans ao suelo. Como? Aí. Bueno, é que estou moi de yoga, o que estás facendo, E volves a cambiar. A ver, eu teño o que se seguir a trata profesora, senón é son un desastre. De ir enlazando exercicios e cada vez complicando que sea un pouco máis retador, que é o que o fai que a xente se enganche. se pique aí, E non? moita Sí. xente dirá, bueno, pero isto máis ben pode ser para mulleres, porque é así doado. É deporte para homes, Para calquera. para mulleres. Sí. O sea, sí que é certo, como hai certas disciplinas, como no deporte, que sempre encaixamos máis, pois isto é máis de homes, isto é máis de mulleres, pero realmente o deporte é inclusivo e é para todos, para todas, teñas a edad que teñas, que sempre se pode adaptar e facelo para E ti. a calquera idade tamén? Sí. Eu teño xente, pois eso, que empeza con 15 anos, 16, que fai outros deportes e que quere manterse en forma, e xente, pois, da terceira idade que ven porque yo recomenda o médico e aí danse conta de, pois agora son capaz de subir as escaleiras e cansome menos. Amósame o máis difícil que se Uy, pode veña, facer. que empezamos fortes, aquí. a ver. É que Como depende. sería? Amósame, algo así abraiante, retador. Realmente o que máis costa é todo o que é temas de equilibrio. Sí. Pois
quedarme sobre unha perna, subir, ter que... No, pero vaya modo, Como sería? Imos Sí, facemos unha. Sí, a ver como facemos. As mans na barra, Sí. e o que fago é levar a perna estendo atrás, bien, e desde aquí levamos a rodilla hacia a muñeca, hacia Bueno, adiante. eu non sei se se me ve Aí. algo. Volvería atrás, A ver. a unha zancada como fixemos Unha antes, zancada. levamos as mans ao suelo, Sí. veño unha plancha, Sí. e daqui volvo hacia adiante e agarro a barra e repetiría. vexas. Todo o que sea Vale, cambiar moi planos ben. de movimiento fai que o pulso nos suba un pouco máis e que nos Sí, que sí, nos eu apunte. xa estou acalorada, Sí, traballa tamén Sí, moito sí. como a postura, digamos, Sí, non? Son moito. exercicios que traballan, bueno, que claro, unha mistura entre yoga, pilates e ballet, pois vai moi enfocada a todo isto. Sí. Nas túas clases, que nos dicías que é para todo o público, para Sí. homes, para mulleres, para todas as idades, que tipo de xente vai e cantas persoas se apuntan a isto do Barre Fit? Pois depende, as clases son para máximo de 10 persoas para telas... Genial, como máis íntimo tamén, non? E despois, eso, máis chicas que chicos, sobre todo eso, xente que quere compaginalo con outras actividades. Eu sempre digo que isto está moi ben, pero que debemos de ter sempre como punto número 1 e que sea a nosa prioridade é o entreno de forza. O sea, levantar kilos, eso é... O que menos me gusta a mí, ves? Hai que ir. Sempre igual. Agora se recomenda, moita Sí. xente fixo durante moito tempo nos gimnasios, pois, correr... Aeróbicos. Sí, exercicios aeróbicos. Que están ben. Están ben. Sí. Pero agora se recomenda exercicios de forza. De forza, sí, porque o que fai é que mellora pues, tanto a túa composición corporal, de reducir grasa, ganar masa muscular, mellora pues, a nivel de previr enfermedades de corazón, pues, a tensión contrólasenos, o colesterol tamén baixa, e iso consíguese co entreno de forza. Especialmente interesante en determinadas idades para muller, Correcto. non? A partir sí. dos 50, máis ou menos. Sí. Eu sempre, o que lle digo á xente é que non se poña objetivos super grandes, sino que empeza a celebrar as pequenas cousas. De, Expectativas realistas, non? Que isto Pode vai ter unha expectativa realista. No, e incluso celebrar, pois eso, hoxe conseguín ir á clase, e fun, e disfruteina, pois eso é un logro. E que iso de que estás falando agora de que ás veces temos como expectativas pouco alcanzables, é algo que nos pasa moito cando nos marcamos os vos propósitos, como agora en setembro, que Sí. falábamos de que é como unha especie de aninovo. É difícil levar unha vida activa e sa, pero sobre todo é difícil incorporar hábitos e mantelos. Algún truquiño para non deixalo en un par de semanas? Os vos hábitos, que te dicir. Que os vos hábitos, Para xa min, que escollemos. o truco máis fácil é menos es máis. É dicir, non podo pretender, se nunca adestrei, apuntarme 5 días. E, pois, empeza por un. E collelle ese gustillo, e que o corpo te empeza a pedir. E para a seguinte semana, pois, vou 2. Para o seguinte mes, outros 2. Vas a empezar a notar cambios internos e externos e, sobre todo, se podes entrenar en grupo, moito mellor, porque eso tamén crea Máis motiva, adherencia. claro. Faz piña cos Claro. compañeros. E se non colles ese gustillo, como facendo dicir. Ele está, exercicios, non. Flipas, estou facendo máis deporte que Eu toda a miña vida. non vexo Sí. que esteas facendo os exercizos. No, a mí isto do barrefit me No, no. encanta, e o yoga me encanta, pero digo, e sempre se di o mesmo, non? Pois sí, de máis a menos. Sí. Perdón, De menos a máis, sí. E se non chega o gustillo, se nunca? Pero acaba chegando, sí, tamén por parte dos entrenadores, sabemos facer unha boa progresión e conseguir que esa xente se enganche, Vale. que eso é o éxito. Motivaros. Eu ter unha persona que me di onde fui festivo e non había clases e fun facer unha camiñata a miña parella, a min pareceme pues, un éxito Música para rotundo. os teus oídos. Sí, sí, correcto. Bueno, hai que aclararlle a xente que o Barre Fit non ten nada que ver co Barra Fit, que eso é No, ese é o outro deporte. das noites, Así que seguro que hai sitio para máis alumnos avantaxados, non? Totalmente. Eu o consello que podo dar desde aquí é que pensemos a futuro, que isto é unha maneira de cuidarnos a día de hoxe, pero tamén como nos vamos a ver a dentro de 10, 20 anos, e sempre digo, que prefieres dentro de 10 anos, subir as escaleiras de 2 en 2 ou tomar as pastillas de 2 en 2? Ai, non. Entonces, Esa quedarnos é boa, con ¿eh? eso. Sí. Ela Quedarnos con eso. Sabe onde tocar Sí, esa entonces a tecla, xente ¿no? pensa e di, ai, pois tens razón. Hai que ser claro. moi aplicados. Veña, Sí. arriba para baixo. Veña, arriba aquí para baixo. facemos para arriba para baixo. Sentadillas. Aquela xente que non poida chegarse ao teu centro a Correcto. practicar, non sei, algún sistema, eu que sei, pois a través de, como temos agora tanta tecnoloxía, Sí. por videoconferencia, clases grabadas, claro, algo que podes facer? hai clases, eu, por exemplo, nas miñas redes sociais teño diferentes rutinas Vale, para que a xente para facelo. siga facendo algo, despois xente online que leva programacións que xa é máis continua entrenando e vai ao gimnasio pola súa conta. Mira, o próximo día tesnos que traer isto. Ai, o aeroyoga. Que instrumento do diario. Encantaríame traer o aeroyoga. A min tamén me encantaría probar iso. Pero facémolo... Isto é Nada, espectacular. Calquera
calquera día despois de comer, sí. Isto ten un vexo mogollón de que- ¿Podemos colgar esas cosas ahí arriba? Sí. Podemos colgar esas cosas, di que sí, podémoslo facer. Podémoslo facer, Sí. pois, o próximo día aeroyoga, Sí, eu preparadevos. penso que vos ides estar perfectamente Pero aí pantalón, arriba. aí sí que pantalón, porque imos a estar patas Eu arriba. teño vertixe, non pasa nada, non? Non pasa nada. É no. compatible. Compatible, sí. Vale, perfecto. Sí. Xa temos faena pendente. Moitas grazas, Miriam Amado. Sobre todo por recomendarnos facer exercicio, facer deporte que, como diela, vai ser mellor cando nos vexamos nun futuro. Facemos unha pequena pausa. A volta visitamos o primeiro Belén de Galicia, como non, está en Vigo, en esa mesma cidade onde buscan un Papá Noel para este Nadal. Nós temos 3 candidatos para o posto. Vémoslo agora.